Moi boas, imos directos ao gran. Aquí está o esencial para ese exame de lingua galega. A ver, a lírica medieval, a gramática, parece moitísimo, verdade? Pode chegar a ser abafante. Pero calma, imos centrarnos no que de verdade importa para aprobar. Primeira parada. Viaxamos rapidiño á Idade Media. Un pouco de contexto nunca ven mal. A clave de todo isto é senxela. Hubo unha época de esplendor e despois unha decadencia. Pois ben, xusto nesa época dourada é cando nace a famosa lírica galego-portuguesa. E agora ao importante, imos ver os tres xéneros que caen no exame sí ou sí. Básicamente, a lírica profana medieval era poesía para ser cantada, cousa de trovadores e xobrares. A pregunta do millón é quen fala e de que vai cada cantiga. Eso é o fundamental. Esta taula hai que memorizala. De verdade, é a chave para entendelo todo. Vale, deixamos a lírica. Agora, ollo coas trampas da gramática. Moita atención aquí. Aquí ven un dos grandes problemas. Palabras que parecen iguais al castelán, pero non o son. Aquí vese clarísimo, palabras supercomuns que cambian totalmente de xénero. Regra de ouro. As palabras que rematan en alle son casi sempre femininas, excepto estas tres. E outro truco, os cultismos que acaban en se ou te, en galego son femininos. Imos agora cun erro super común. Ten que ver co artigo feminino e o atónico. A regra en galego é sinxela. Sempre se mantén o a auga, a arte. Non hai máis. Moi ben, xa estamos no repaso final. Atentos, que isto é o máis importante. A ver, da lírica hai que lembrar dúas cousas, a época de esplendor e o top 3 de cantigas. E de gramática, ollo cos cambios de xénero, a regra de axe e o tema do artigo a. Con isto xa está todo o necesario. Hai que confiar no traballo feito. Vai saír xenial. Ahora sí, moita forza e a por todas con ese exame.